María, para este tempo de vacacións, para que os nenos pasen o tempo, se divirtan, non estén ociosos, e ademais de darlle o balón, ir á praia, pasear, tamén temos que Pola, un ler, pouco, non? Entón, pois sí. hoxe traemos os peloteiros. Contanos un pouco Peloteiros de de Patricia Patricia Mallo. Mallo. Pois isto é para rapaces, bueno, aí a partir de 10 anos, máis ou menos. Inda que parece que o libro vai de fútbol, en realidade, penso que de fútbol debe de ser as tres últimas páxinas, máis ou menos. Bueno, Pero isto. bueno, a idea parte, pois sí, dun partido. A cuestión é que o protagonista, que se chama Xurxo, Xurxo o da baixo, porque os pais en Castrovello, que é o pobo onde transcurre a historia, pois tiñan un bar na parte baixa do pobo, e entonces Xurxo toda a da baixo, familia son os da os da baixo. baixo. Bueno, pois Xurxo queda de responsable dos seus dous sobriños, estes dous xemelgos que aparecen aquí. Pero claro, o responsable é, pero sempre pasan cousas que un non pode prever. É Sempre máis hai un neno con outros accidentes. nenos Entón, pois, bueno, a culpa aí non é del, é con rompen quen unhas deixa lentes, claro. os máis pequenos con un Bueno, pequeno, non? Con un porque el cativo. supostamente non é xa tan pequeno, entonces debería ser responsable, pero Bueno, pasan cousas, pero pasan cousas. pasan cousas divertidas. Entón, pasan cousas que el ten que arranxar, e cada vez que intenta arranxar eso, para intentar arranxar unha cousa, acaba se metendo noutra lea. Oh, Entón, enredo, temos moito claro, enredo temos nesta enredo. aventura, nesta. Ten que, ao final, pois ten que facer tamén un equipo de fútbol para xogar unha final, pero claro, creo que o deles non é moito Non é o fútbol, a fútbol. pesar Bueno, de que pero o aínda. equipo rematen por Bueno. chamalo os peloteiros. Pero claro, o importante como en todo é participar, Xa te digo, sobre non? todo é aventura, eh? Sí. Aventura, unha aventura na que todos son rapaces, ademais Sí, porque os rapaces que adultos realmente teñen, penso que non. só salen ao principio e logo ao final para animar no equipo de no partido de fútbol. Pois xa sabedes, rapaces, vamos a dirixirnos aos. Decíamos que máis A ou menos partir de sobre a 10 partir anos, de 10 sí. anos. Pois xa sabedes, a partir de 10 anos, os peloteiros podes pasar un tempo de lecer divertido con unhas Que tío, sí. aventuras de rapaces como vos. Pero ollo, non tedes que facer todo o que fan eles. Pero, por exemplo, xogar o fútbol, si non é unha mala idea. Pois xa sabedes, a ler.